Programa ofrecido por... Muchos vendedores hacen malabares con sus coches para sacar el mayor precio posible. Otros tratan de atar ventas con palabrería barata. En Talleres Marcos Landín no hay trucos ni juegos, tenemos coches. Como este Citroën C5 con volante multifunción y GPS integrado. Y lo mejor de todo, te lo financiamos. Si no tenemos el modelo que te gusta, te lo podemos conseguir. Festeiros e festeiras, benvidos a un novo programa de Festa en Festa. E hoxe atopámonos na 47 edición do Viño Tinto do Salnés e tamén das exaltacións de variedades autóctonas. Do segundo, moito non sei, pero do primeiro xa teño ata unha taza. Hoxe teño a honra de presentar esta gala final, onde temos aquí ao fondo a canta final e definitiva para saber os gañadores da festa deste ano. 12 finalistas en canto a viños tintos, aí están concentrados. Non vou falar moito desto porque senón se distraen.
Como está indo a cata? Moi ben, moi ben. Son viños... Tenos habido anos bastante mellores. Notase algunha pequena preparación, pero bueno, non están mal. Pois bueno, eu empecé con un home que veu moitos anos e fixo moitos anos e levou moitos premios, que é Manuel Núñez Señoráns, que xa falleceu o ano pasado ainda veu a festa, ten levado moitos premios e eu empecé a vir con el. E bueno, eu sigo, gracias a el sigo aquí. Nós bebemos este viño pois casi todos os días, entonces pois xa tes unha degustación, tes algo que se di que está bo ou non está. E unha vez que saian de aquí, van seguir bebendo viño ou van ir a modiño un pouco máis? Bueno, vamos a ir a comida aí abaixo e vamos a seguir degustando os viños, non cabe duda. A cata de viños está indo pois moi competida porque son os viños de moitísima calidade e as diferencias entre eles son moi finas, hai que fiar moi fino para poder detectar as cualidades de cada produto e valoralas en consecuencia, claro. Como se vai quedando a boca despois de ir probando tanto viño? Queda perfecta porque, a ver, nada máis que estamos tomando casi como se foran, eu que sei, 3 centímetros cúbicos por cada muestra que estamos catando, e prácticamente esos centímetros cúbicos de viño é un poquinho para enxaguar a boca e para, de alguna maneira, encontrar todas as sensaciones, tanto aromáticas como sápidas, que teñen o viño un pouco para formarnos un pouco a características generales de todo o viño, un conjunto, non? Entón, así en xeral, podemos decir que está sendo unha competición bastante competida? De moitísimo nivel. Hoxe por hoxe podemos dar conta de que o nivel que temos de calidad de viños autóctonos aquí na comarca non desmerecen en nada aos mellores tintos do mundo. Unha das claves para estar probando o viño pode ser a axuda esa que temos do pan? Cando vamos pola mitad da cata, pois sempre se agradece un pouquiño de sólido para descansar o paladar e retomar a cata. A clave primeiro é coñecelos ben, é dicir, aquí non só se cata o mellor viño tinto, sino tamén o que mellor expresa as cualidades dos tintos autóctonos do Salnés. Por lo tanto, a clave é moitos anos probando estes viños, formándose e bueno, sendo moi sensibles ás mellores características tanto na fase visual, olfativa como gustativa. Nós somos cabaleiros da orde e podemos tomar un pouco viño, pero non participamos na cata. En que consiste iso de Cabaleiros da Orde? Cabaleiros da Orde é unha institución que se fixo aquí na Festa do Tinto a partir do 2011. Entón, cada ano, unha comisión que lóxicamente estaría presidida polo Concello elixe a persoas que participaron activamente na festa ou son colleiteiros, familias de colleiteiros de fai anos xa. Eu non entendería unha romería sin viño tinto. Ti estás aquí, eres a notaria? Formas parte do... Eu formo parte das persoas que toman nota das valoracións dos catadores. Vemos que veñen por aquí antes de servir os viños, que vos ensinan un número. Claro, en que consiste? Porque teñen asignado un número que lle pon o notario, eles non saben de quen é cada viño. Eles non saben que viño están probando. Agora mesmo estamos valorando un total de 12 viños que teñen un número distinto que lle asigna o notario, pero nós non sabemos de quen é. Entón, isto descubrirase despois da comida. Con Antitapel Ribadumia, hai Play Fútbol Ribadumia, hai Drink Vino Tinto Ribadumia, hai Hello Ribadumia. Como estamos, Java? Sale. Ya sabedes por que vimos dous en vez de un, porque me dan unha subvención por traerlo comigo. Vades a ser, queremos que seades e esperemos que non teñades problema, en que vades a ser os pregoneiros da 47 Festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das especies autóctonas. Collín o teléfono e chamei e dixo eu, vámonos para Argentina con este nombre.
nos acostumbrados a escoitar a festa do Viño Barrantes, non si? De toda a vida, pero como era? Pepe, como era? Quadraxésimo Sanxenxo sétima, máis ou menos. Eu sempre fui máis de blanco que de tinto, pero o Viño Barrantes proveino aquel día que viñemos á presentación e quedei namorado. Paroume tráfico na rotonda que hai aí na salida e quedei namorado outra vez, Pero namorada a base de guía. Vexo que está aquí vostede probado chourizo co pan, que tal? Ben. Damos ya probado. Isto vai ser a mellor cunha cunca de viño, polo menos. Temos aquí. Ah, vostede xa ben preparado. Estamos preparados para todo. E que tal o viño? Estamos todo ben. Que tal o pan co viño? Pois pega, pega. Viño con pulpo, acompañado así aquí por chourizo, pero penso que co pulpo é máis rico todavía. O viño, este viño, a verdad que está buísimo, porque por aí, que sei eu, por aí hai moito viño que é un viño ácido que tal aquí na zona, pero non, este está espectacular. Vexo que está aquí vostede probando viño. Sí. Que tal, como é? Vexo bastante ben. Bon, está bon. Todas as variedades que puxeron por aquí. Sí, bueno, provei algunha, provei un mencía e un caíño e sí, me gustaron. Damos un aprobado a todas. Eu sí. E a comida que tal? Bueno, ahora carne non comí, xa estou bastante ben. Quedou contento vostede? Sí. É a primeira vez que veño, pero sí, me gustou. Entón, primeira vez que ven, con ganas de repetir para outro ano. Espero. De sempre, un 10, moi ben. Día de sempre, canto tempo leva vindo xa esta comida? Moitos anos. Como presidente do polígono aquí do Salnés, xa levo varios anos vindo que estamos invitados sempre polo Concello de Ribadumia. Vostede ven con invitación, polo tanto non hai de que queixarse aquí entón. De nada, non, se estuvera queixarme queixaría, pero non podo facelo. Dos que probei, houve dous que me encantaron. Que lle encantaron? Non vou dicir o nombre, pero moi estupendos. Os outros, pois sí, bien, pero os dous superiores. Que tal por aquí o viño? Para min é estupendo. Eu tamén digo, provei varios e gustaronme dous. Eu quedeime con un que me fixei... Xa lle colleu o ollo vostede? Sí, eu creo que é David de Besomaño. Me pareceu... O nombre non sei... Aí anda a cousa. E a comida que tal? Estupenda, me encantou, de verdad. Te xuro, o pulpo excelente, a carne caldeiro, darlle as gracias a semejante cociña que están facendo.
vostede probou o viño? Por suposto. Por suposto, o seu compañero non, vostede que sí. No, Que tal están? Está todo moi rico. A ver, evidentemente hai un que está mellor co outro para o meu gusto, pero está todo moi bo o viño. O viño tinto é... Sempre vais a ver. Ten que ser recoñecido como un viño legal porque o viño tinto está moi bo. E a comida que tal? Que nota lle pomos? Perfecta. Que nota lle poría vostede? A comida, un 9. A comida un 9. E o viño? Tamén. Un 9. Por non darlle un 10 porque xa sería superlativo. Porque a perfección non existe, non? Que decimos sempre. Pero entón que lle falta para ese 10? Por pornos así un poquinho exquisitos. Así entre nós. Non che podo decir porque igual senta mal, pero está todo ben. Ahora falta un poquinho de licor café, unhas ervas, perfecto. E xa rematamos. E dormir unha siesta, e a noite seguir a festa que é pouco se trata. Porque ainda queda troula por diante, e viño tamén quedará por tomar, ou non? Por suposto, a troula tamén bastante, así que é o que hai. Primeiro clasificado, bueno, cuéntame un pouco, que tal, como te sintes? Nervioso, un pouco nervioso, a primeira vez que levas un premio destes, a ver, é o terceiro, e bueno, o primeiro é a primeira vez. En 4 anos que levo presentando viño, 3 premios, penso que non é mal. Non está nada mal para ser eses 4 anos, entón este primeiro posto, que por fin te chega, é como ves ti, merecido, non? Home, penso que sí, poñolle moito empeño nesto, traballando duramente nela, nas viñas, coidando ben, intentando coidar ben o viño e facendo a cousa como é de viño, é natural todo. E que tal a competencia? Moi boa, pero é bo que haxa competencia, moi duro, que isto é un tema que se non hai competencia, malo. Cantos anos leva vostede dedicándose a isto do viño? Levo máis de 20 anos xa nisto. Que collín as rendas desto, podemos falar de hai 10 anos para cá, pero no tema do viño xa ven de atrás, de familia. E 10 anos que xa venden de familia, entón, que ten vostede para facer este viño que ganase ese primeiro posto? Que ten este viño para gañar este primeiro posto? Está nun sitio moi bo, terreno moi seco, cepas vellas e baixas, moi bo. O terreno é un sitio especial. Sexto posto, primeiro posto, contanos o segredo. O segredo, o primeiro é agradecer a xente como a meu pai, Luís Padín Rey, e xente da edad del que levantaron todo isto, enseñáronos
plantaron, empezaron e agora nós seguimos. Isto simplemente é eso. Coller o que nos dixeron os vellos, adaptarnos ás cousas melloras, ás mellores cousas, a mellorar todo, facer procesos ben e conservalo, seguindo conservando e aguantando esta festa que é moi bonita, moi bonita. Ese é o segredo, nada máis, disfrutar do que faz, das viñas, de facer o viño e punto, pouco máis hai. Eu leveime o gato á agua, pero o resto eran dignos competidores, teño que dicilo. Con outras variedades que eu tomei por aí algún viño que non era nin caíño, nin mecer e tal. Xa andeveches por aí probando? Sí, claro, por supuesto. Había viños moi bons. Polo menos que chegaron aquí á miña mesa, 2 ou 3 viños que non eran os meus e tal, moi bons. A ver, contádeme, como comeza isto para que vos líen para vir aquí a Festa do Viño Tinto do Salnés? Empeza todo cunha chamada ás 11:30 da noite que nos di, vades a ser os pregoneiros da 47 Festa do Viño Tinto do Salnés como era outro, exaltación das especies autóctonas ou unha cousa así. O nome trae os seus. Bueno, cando foi o nome xa nos vamos para Alemania con todo isto, non sabíamos onde íbamos. Empezou aí a cousa. Ben, isto xa veu detrás de que nos viñemos aquí a facer varias obras de teatro aquí a Ribadumia, nos collemos esa amistad co equipo de goberno, non? E cas concelleiras, e dous segui por aí, dixeron, bueno, que entremos este ano, vamos baixar un pouco o listón, entremos estes dous, que non cobran, e xa está. O pulpo está caro, pero hoxe aquí non escatimaron en nada, a verdade. Dios mío, non, ben, todo, a comida toda, o viño, non hai nada que dicir do viño, xa todo o mundo sabe o que é. Despois xa, aparte deso, o trato ca xente, estás aquí, falas con un, falas con outro, é unha festa grande, porque é unha festa turística grande que mete moita xente, pero ao fin e ao cabo Ribadumia non deixa de ser un ayuntamento pequeno que todo o mundo se conoce e ao final non deixa de ser unha comida, como quen di, familiar, con todos os veciños, unha comida nunha festa tranquila, e que eu pasei nun grande. E esas fresas con viño tinto, Dios queira que non nos den diarrea, pero de momento imos ben. 47 edición, esperades vir xa para a seguinte? Desde hoxe, queda grabado, desde hoxe, Manuel Liste e Pedro da Devesa todos os anos estarán aquí en Ribadumia. Se non xa veredes por ahora, volvemos a falar outra vez. Comendo, non, prejón non queremos máis. Prejóns non queremos dar máis prejóns. Ora, comendo, aquí vamos a estar. Pulpo e viño, e xa está. Pois un ano máis sigue sendo un referente a Festa do Viño Tinto do Salnés, se leva moitísimos anos e, bueno, está aí, é unha festa que, como digo, é referente, xa a organización, todo pues, funciona como se fora o albariño, tamén funciona automáticamente e a partir de aí eu creo que é unha festa importante para potenciar un produto como é o viño tinto do Salnés e eu creo que aí é onde temos que estar todos colaborando, axudando e apoiando. Un ano máis foi un éxito. Moi contentos, a verdade é que estamos prácticamente no ecuador da festa e a verdade é que, bueno, pois o análisis ao día de hoxe pois é moi bo. Por lo tanto, estamos moi contentos, moi satisfeitos. Hai moita xente que quixo compartir con nós esta 47 edición da Festa do Viño Tinto e, bueno, pois eu creo que mañán é o último día, pero vamos a quedar, eu creo que vai a quedar unha festa moi bonita e vai a quedar para o recordo. Por lo tanto, hai que pensar en mellorala de cara á 48 edición da Festa do Viño Tinto e a verdade é que nós temos que agradecerlo a todas as xentes, todas as persoas que se acercan aquí a Ribadumia, porque gracias a eles este tipo de eventos pois son tan importantes. Vostedes apostan por esta festa, por lo tanto, a pregunta é obrigada. Probou os viños, que tal os viños? Pois a verdade é que a calidade dos viños é moi boa. Estamos moi contentos. Xa o ano pasado foron moi bons viños e normalmente pois os viños que se presentan e que levan premio pois son moi bons, pero este ano hai que dicir que son moi bons viños. A verdade é que hai que darlle a noraboa aos catadores porque non é un traballo fácil seleccionar os mellores viños e houve moi bons viños este ano. Por suposto, hai que felicitar ao gañador, non cabe ninguna duda, pero todos os viños que se presentaron e sobre todo eses 12 viños que quedaron para a final, pois a verdade é que teñen unha calidade excepcional e por suposto felicitar a estas persoas que levaron premio. Festeiros e festeiras, a comida nesta edición do Viño Tinto do Salnés desta festa xa rematou e agora nós ímonos a publicidade, volvemos un anaquiño, non se movan do seu sitio porque despois ven a mellor parte, a verbena. Convídante á Festa do Tinto do Salnés, Clínica Odontolóxica López y Calviño, a túa saúde dental cos tratamentos máis novidosos e un gran equipo profesional. Centro de Día Mimosas,
servizos de atención diurna que melloran a calidade de vida dos nosos maiores. Recambios Romai. Anótate a mellor fibra do mercado en Másmóvil, coas ventaxas de Llama Ya e Pepefón. Ademais, todo para o automóvil e a industria. 14 electrodomésticos, decoración, menaxe e fitness, en Barrantes e en Cambados. E non te perdas as nosas catas clandestinas. Toti, para este verán, xeados, granizados, batidos, ademais de tartas de gominolas por encargo. E agora tamén zona de xogos. Autoescola Barrantes, ensino de calidade coas últimas tecnoloxías, formación de CAP e mercadorías perigosas. Maribel Moda, elegancia, deseño e complementos para brillar nos teus eventos. Barrantes Mobiliario, solucións en mobiliario e decoración de todos os estilos, con prezos únicos no mercado. E Infoba, venta e reparación de equipos informáticos, consumibles e multimedia. Xa voltamos da publi, xa estamos pola noite na verbena e imos ver se esa cata de viños xa fixo que se lle subise o alcohol a unha cabeza estando por aquí pola noite. Nos continuamos aquí, de festa en festa. Como están pasándose aquí? Ben. Vemos que nos está movendo moito, non lle gusta moito a festa. Vamos a mirar. Están a mirar. Vostedes son de aquí? Sí. Vostedes xa coñecen o viño do Salnés? Sí. E que? Decimos a xente que veña para aquí a probalo. Home, claro, eso é recomendado sempre. Por que ten que vir a xente para aquí? Porque hai bo viño, e boa comida e boa xente. Viño non estás bebendo? No, eu sou Cuba Libres. Na festa do Salnés do viño e non me estás bebendo viño? No, a mí non me gusta o viño. Non te gusta o viño? Eu sou Cuba Libre, pero onde este a festa estamos nós. E tiro perdoas, nunca. Despois que Cambados ainda máis troula. Bueno, non sei, nós aquí xa chegamos e daqui non se sabe onde vamos. Ustedes, Diego Estádelo pasando ben? Moi ben, moi ben. Ti és daqui da zona de Barrantes? Sí, son de aí do lado de Padrenda. Contame, ti coñeces por aquí o viño da zona do Salnés? Sí, nós facémoslo na casa. Entón, que estás a beber? A ver, contame que estás a beber. Bueno, o viño para primeira hora, a ver. Eu viño xa o desayuno todos os días coas galletas. A hora de comer mezclo un pouco coas migas de pan. Ti sabes, ti ves ben aprendido da casa. Claro. Estádelo pasando ben? Home, moi ben. Hoxe, ata cando vai durar a festa? Hoxe, ata que salga o sol polo menos. Gústame moito o tinto este que botan aquí en Barrantes. Moi bo, levo 4 e teño ganas de probar máis. Ese do bo. Pero contame a verdad, antes que este, probaches algún outro xa? Por supuesto. Durante o día xa foches empezando. Aquí o meu compañeiro, mirade pa aí como baila, home. El sabes lo que está, el está xa na festa, ti estás un poquinho máis parado. Eu sou un home máis serio, eu sou o que conduzco. Un poquinho máis serio, pero xa me contabas que viño xa probaches. Home, probei, pero non teño os beitos manchados aínda. Ainda, a ver, ensíname os dentes, aínda non está manchado. Mañán hai que traballar. Mañán hai que polos codos. Pero contame a verdade, se non houvese que ir a traballar, ti ata cando estabas aquí? Ou xa quedabas para outro día calqueira? O problema é que isto remata cedo, si non hasta el amanecer, como di a canción, hasta el amanecer, por supuesto. Hasta o amanecer ti non perdoas. A ver.
estades aquí ca cervexa, viño xa probachedes? Hombre, este sempre. O mellor viño de España. O mellor... Contame para a cámara. Por que ten que vir a xente aquí? Por que ten que vir a esta festa? O mellor viño de España. Ten que vir a Barrantes porque o viño feito casero, sempre casero, e nada. Viño casero, entón é do que sube o viño. No, que va, eso nunca. Sube se bebes moito, senón... Ti estás sereno, entón? No. Entón xa nos estás contando xa nos está mentindo. É culpa da cerveza, é culpa da cerveza, non do viño. É culpa da cerveza. Que estás a tomar? Viño tinto, joder. Viño tinto, voy a dicirche, unha festa viño tinto. Non nos engañes, que isto cor tinta non ten. É do claro, joder. É do claro. El que? Como está indo a festa? Está indo ben, pero a muller escapa, joder. A muller escapa, pero por que escapa? Isto ainda comezou agora. Pregunta, eu xa non sei, escapa máis muller. A ver, imos ir buscala, a ver a muller, pero non está por a labor, ela non quere falar. Aquí tomando un cubatiña na festa do viño tinto. Festa do viño e disme que estás tomando un cubata. Porque o tinto xa bebemos abaixo co pulpo. O tinto xa foi antes. Hoxe é o precalentamiento, mañá xa... Mañán ides con máis potencia. Para ir con máis potencia, claro. Pero mañán vai haber viño ou non vai haber viño? Mañán viño como se fora por unha boda. Vos de onde sodes? Nós somos de Castrelo, Cambados. Dai do lado. Entón aquí en Barrantes a festa do viño vai ben. Vai ben porque fan a coviño de Castrelo. Ah, aí andaba o truco. Entón conta aquí para a cámara. Por que ten que vir a xente aquí a festa de Barrantes? Ten que vir porque é unha festa gastronómica, cultural, que fai moitos anos e non pode deixar de vir a xente porque isto non se pode acabar nunca. Véchote bailando, pasando aquí moi ben. No me ves. A ver, contadme. Hola, me hasta ahora. Contame, como está indo a festa? De puta madre, no, xa mira. No se puede. Mal non pode ir. No, mal no, muy bien. ¿Qué estás a beber? Pues yo ahora mismo whisky, pero bueno, aquí en la fiesta del tinto, se bebe tinto de Barrantes. Iso vai dicir eu. Onde está o viño tinto? Onde deixaches? El viño tinto mañana. Mañán. E hoxe xa foi un poquinho ou non? Hoy un poquito, pero bueno, a estas horas la mitad de los locales están cerrados, entonces toca cubata, pero si no, viño tinto. Ti botas ya culpas horas, pero aquí ainda queda festa por diante ou non? 4 días de fiesta, 4 días todavía. Estamos que na mellor festa da zona. Hoy, mañana y pasado, la mejor fiesta es lo que queda todavía. El combo, panorama, así que lo mejor todavía. Venir todos a la fiesta de Barrantes, vino tinto, aquí estamos, Barrantes a tope.
¿Qué tal lo está pasando? Bien. Vexo que un bien así... No, vai a miña maneira de pasalo, paso ben. Fabulosa, estupenda. Fabuloso. Bárbara. E o seu home? Sí. O seu home dicía... Bien, bien. Porque non baila, pero para mí maravilloso. Vostede bailar. A ver, baila aí, ensínenos. Como baila vostede? Bueno, queda festa ainda por diante, non? Moitos días. Porque nunca admití estar enamorada. Siempre lo supe y no dije nada. Mi corazón se quiso esconder. Mira la gente que yo estoy loca. Si yo estoy loca, porque andas en mi cabeza. Quise obligarme a olvidar tu boca y ahora mi boca. Mira que si tú regresas, vas a quererte, porque te juro que esta vez voy a cuidarte. A nuestra historia ya te falta una segunda parte, aunque nos digan que eso nunca sale bien. Vas a quererme, haré de todo por volver a enamorarte. Tengo miedo porque nunca pude retratarte. Si vives este A ver esta parella que estemos bailando por aquí. Como están pasando? Estamos pasando ben. Vexo que vostedes o ritmo no corpo. Sí. Canto fai que veñen por aquí, pola festa do Viño de Barrantes? Vivos sempre, todos los anos, todos los anos. Escucha mi voz, porque aquí estoy yo. Pronuncia mi nombre, que me pasa una vez y prometo que... Como son estas festas de Barrantes? Ben, genial. Estás gozando con elas? Sí, bueno, mañá vengo mellor. Mañán ainda ven o mellor. Entón, contame, ata cando tes pensado que dura a festa? Hasta domingo. Ata domingo. E hoxe, ata que hora vai durar hoxe? Pronto me tiro. Pronto retiraste? Son teus pais? Eles ata que hora pensas que van a estar por aquí? Ahora xa pouco xa marchamos. A que hora remato xa a festa? Home, mañá hai que traballar, non? Pero hoxe a que hora remata? Vostede, conte. Eu quero ver a Garibaldi. A rapaza díxome súa filla. Díxome que remataba pronto. Vostede vexo que ten ganas de festa. Mañá é festivo. Vostede, ven por aquí. Ven por aquí. Rachada. Dite o pai que diso nada, que aquí ata que toquen os seguintes. Sí, pero quero ir a que retirar antes. Pero a ver, ti eres a xuventude, xente nova, non pode ser que o pai teña máis ganas de bailar. Non pode ser. Pode, porque xa mañá pode descansar, Vostede mañán descansa. Vostede mañán descansa, día tranquiliño. Así da gusto, non pasa nada, estamos de festa, non? A pena que non hai viño tinto aí máis. Iso iba a dicir eu. Non están tomando nada. O viño onde quedou? Hai sempre 2 cubatas. 2 cubatas. E o viño onde quedou? Home, ao pulpo, xa o comei tamén. Vostede xa dos que colle antes un groliño para ir quentando o corpo. Así agora tenes as ganas de festa. Agora hai festa, non? Engánchate, y haremos sitio. Necesitamos tus servicios. A ti, perdoa. Sí. No. A ver,
que te miro que non paras de bailar. Agora non fagas como que non vai contigo. Que non paras de bailar. Tú sí que vale. Ainda te queda festa por diante ou non? Ainda me queda moito. Ainda te queda moito. Pero entón ti ves aquí a cantar, a bailar, a gozar da festa. No, hoxe veña a pasarlo ben, a disfrutar e a bailar e a pasarlo ben. Estarás preparando a gorxa para cantar. Home, claro, xa teño todo preparado. Vale, que me estás a tomar? É un can de naranja, nada máis. Estamos na festa do viño do Salnés e non me tomas viño. Eso máis tarde, agora estou quentando. Mira ahora que é. Pero vostede reloxo non trae. É a mesma hora de ayer. E como está pasando entón? Bueno, a tope. A tope? A tope. Pero mexo, vostede un pouco paradiño, vostede non é de bailar. Mira, xa está sudando. hai que parar un pouquiño ou que? Ata cando ten pensado que dura a festa? Hasta a mesma hora de ayer. Entón, a festa vai durar ata o mesmo tempo que do ano pasado ou do ano seguinte. Oe, dous, hasta que se termine. Ata que aguante o corpo. E mañá descansamos e a noite volvemos. Vais toula ainda. Entón, vostede non perdoa ningún intre. Nada. A cabeciña de 20 ou 22 anos, mas non ten, acá. Así suenan los metales de París. Pa' que lo disfruten y lo pasen. Aplauso fuerte para los bailadores de Barrantes. Eu son de Cambados. Él é de Caldas, de cerca. Atacando, dime a verdade, atacando vai durar a festa. Hasta que acabe esta orquesta, empeza esta, volvase, giro, pase esta e acaba esta. Non tes pensado que dure moito máis a festa? Ata aí chegas? Eu vou seguir un pouco máis porque vou dormir aquí, pero son de Cambados. Ah, vale, tes truco. Pero bueno, o tema é seguir porque esta festa cada ano é de máis, a máis. Porque entón estálo pasando mellor co ano pasado. Estálo pasando... Eu creo que sí, porque o ano pasado eu traballaba e veñen o sábado, normal. Vale. Pero este ano tes tempo para darlle a troula. A todo. Teño que vir á festa de Barrantes porque é a puta mellor festa do viño tinto de toda Galicia, cojones. Todavía queda festa por diante en Barrantes. Nos xa imos marchando e márchome quedándome claras dúas cousas. Moito viño pola noite aquí en Barrantes non se ve e que eu sigo sen saber bailar. Se quere que vayamos gravar algunha das súas festas, non teño máis que chamar ao 986-710-741 ou mandar un correo a defestaenfesta@canariasbaixas.com e se non colleron boli e papel para notalo, quédalles por aquí debaixo. Ahora sí, quedan ca festa Barrantes. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus folloguers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo
bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, non, por aí non. Hey! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. A que tocas, si non sabes?